Meis recuperou a súa gala Meisinos do Ano, unha edición na que volveron recoñecer algúns dos seus veciños máis destacados. As primeiras en recoller o seu galardón foron as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar, un xeito do Concello de agradecerlles o labor que fixeron durante a pandemia. Tamén o veciño Antonio Cores, que cedeu ao municipio o terreo no que están os petróglifos de Outeiro do Cribo, de xeito totalmente gratuito. O Servicio de Axuda a Domicilio, en realidade, somos unha gran familia, unha familia moi grande. Unha delas é Ana, traballadora social deste Concello. Estuvimos traballando moi duro durante esta pandemia. Eu son como unha nena que absorbo cousas da xente. Unha frase que me dixo unha persona que lle teño moitísimo aprecio. Somos persoas que atendemos a persoas. Nada máis, gracias. Quero lle dar as gracias á alcaldesa e á Corporación de Meis por este galardón que non merecía. E moitas gracias. Nos galardóns houbo tamén espazo para o deporte e a cultura. Eva López, futbolista, foi recoñecida pola súa traxectoria. Tamén tres escritores de Meis, Alberto Louzán, Seila Domínguez e JM Veiga. E abrir unha porta ao resto de xogadores que ao final nunca temos, ou, bueno, ahora as novas generacións sí, pero non tiñamos referencias femeninas ou casi non as tiñamos. A verdade é que me alegro. E cando empezaste a xogar, a quen tiñas de referencia? A ver Boquete e a Maripaz Vilas. Como xoga? E cantos goles marca Maripaz Vilas? Ojalá meter os mismos que ela. La apatía de los idiotas, que polo que eu teño entendido, iso é serie de Netflix fijo, Bueno, é unha desconstrucción de novela negra, pero bueno. Pero bueno, narcotráfico, xente que se pon de perfil, malos, vos... Sí, pero bueno, tamén é unha historia sobre a memoria dun morto. O sector do viño brillou con luz propia na gala dos Meisinos do Ano. Desta volta representado por dúas mulleres. O Concello recoñeceu dunha banda a Dolores Calvo, natural de Meis, e presidenta de Condes de Albarei dende hai 8 anos. Da outra, a Marisol Bueno, cofundadora da Adega Pazo Señoráns, que colabora estreitamente co Concello e expresidenta da Denominación de Orixe Rías Baixas. Imos así pouquiño a pouco, pero imos entrando, O sea que imos ganando espacio no mundo. Eu creo que hai galegos por todas partes, hasta na Lúa, e, por tanto, dentro de pouco haberá, pois, albariño na Lúa tamén. El sector tenía muchísimas dificultades en aquel momento. Había una denominación albariño que estaba todo el mundo empeñado en que siguiera adelante, pero era absolutamente ilegal y no podía ser. Y bueno, la verdad es que había muchas peleas, moi poca documentación, moi pouco reglamento, moi pouco papel. E chegou vostede para organizar o tema. E me nombraron a mí e yo me dediqué a organizar el tema. Na presentación da gala, a alcaldesa prometera que habería sorpresas e cumpriu a súa palabra. Todos os premiados sabían que este ano eran eles os escollidos. Agasún. Tamén recolleu o seu premio a Meisino do Ano Manuel Muñoz, director da banda Abertura e un dos organizadores da gala. Desde o Concello, a verdad que nos lle, oye, podemos facer isto, nunca hai problema, e dicimos, temos este concerto para o Bran, pode ser? Bien. E creo que recíprocamente, bueno, pois, desde a nosa asociación tamén estamos facendo unha labor polo Concello e por Meis, por que nos coñezan, somos unha asociación moi pequeniña, pero eu creo que ahora mesmo funcionamos como, temos aire de grandeza, Tras a entrega de premios, Marta Giraldez quixo agradecer a todos o apoio que ofrecen ao Concello para levar adiante os seus proxectos, así como a aposta que os galardoados fan por levar o nome de Meis alá onde van. Somos un concello pequeno en población, moi grande en extensión, pero os cartos veñen pola población, o galla foramos máis, pero somos un concello grande en patrimonio, en cultura, e, sobre todo, o máis importante, na xente. Así que moitos parabéns. No marco da gala houbo numerosas actuacións musicais e de baile. Tamén se entregaron os premios aos gañadores do concurso de escaparates do Nadal do comercio local. Finalmente, Giraldez aproveitou para adiantar que este ano repetirase un formato de éxito que naceu recentemente, pero que conta co apoio dos veciños e o sector. A Feira Meus Viños.